todos xuntos tedes maxia, unha maxia poderosa. Xuntos é mellor, amor a todo o que existe. Sentir todo o que nos rodea, que nos importe o que ocorra, e mirar polos demais e coidar a natureza na que vivimos. A terra é a nosa casa, a única que temos. Se non a coidamos, ímola destruir. Se seguimos contaminando, porcallando e desprezando, todo morrerá. E culpa nosa. Tedes unha maxia especial, querer amar, empatizar. Non é máis limpo que máis limpa, senón o que non ensucia. A amizade e o amor, esa sí que é a maxia. Reciclar, coidar, empatizar, ese é o poder. Imos recoller para non volver facer, separarnos máis da natureza. A maxia que fas ti tamén a fago eu, e se a facemos xuntos ela funcionará. Imos xuntos a amar, imos xuntos a querer a natureza, o noso mundo. O planeta está vivo, sen ter parece enfermo, pero se o coidamos, o sanaremos. O sanaremos. Isto non é maxia, isto é de sentido común. Coidado que te rodea, coidémonos entre todos con amor e alegría. A maxia que fas ti, e se todos facemos maxia, todos xuntos esforzamos, a que estamos abarcando, traballemos xa.